Bos días a todos. Empezamos a rolda de prensa do Consello. Acabamos de finalizar. Como ven sendo habitual, parte do Consello adicouse a tomar decisións en relación coa pandemia e a facer unha avaliación sobre os datos que posuímos dende onte ás 20 horas. Son 16.643 casos activos, uns 1.000 menos que facía 24 horas, 234 se atopan en UCI, 6 menos que nas últimas 24 horas, por debaixo do pico, uns 20 personas por debaixo do pico, 254 foi o pico de UCI, hoxe estamos en 234. 911 están hospitalizados, un 24% menos que o máximo do pico, 64 altas se deron onte, e o resto, 15.498, atópase nos seus domicilios, e xa levamos 2.039 falecidos por coronavirus, 23 no día de onte. O pésame sentido de todos os días e de todas as horas do conxunto do pobo galego. A taxa de incidencia está en 193, é un bo dato con respecto a tasas de incidencia de outros xornadas. Seguimos por debaixo da media de España en 14 días, en 528, tamén por debaixo da media de España, que supera os 584. No caso da UCI, temos 10 puntos menos de ocupación de camas de UCI, o 30,7 en Galicia, 41,57 de media de España, e tamén en ocupación hospitalaria, Galicia ocupa o 14,2% das camas fronte ao 19,2% da media de España. Estamos, por tanto, a constatar que estamos nunha boa evolución, cunha relevante baixada de número de casos novos, de número de persoas hospitalizadas, de baixada constante da porcentaxe de positividade tanto en PCR como en antíxenos, pero seguimos, evidentemente, con unha presión asistencial alta, especialmente nas unidades de cuidados intensivos. Non podemos, por tanto, caer na autocomplacencia. A incidencia acumulada sigue a ser elevada, por riba de 500 casos, a data de onte, en 14 días por 100.000 habitantes, e, por tanto, a presión asistencial sigue sendo, sobre todo en algúns hospitais, en 3 ou 4 hospitais, A Coruña, Ferrol, Santiago, Pontevedra, sigue sendo unha presión alta. O Comité Clínico se atopa analizando a evolución, tendo en conta todos os factores para tomar as decisións que sexan oportunas o próximo luns para anuncialas xa dende ese día e poder tomar decisións en días posteriores. O martes, como saben, vence o plazo de vixencia das medidas que adoptamos o 26 de xaneiro e, por tanto, o luns anunciaremos as decisións no ámbito do Comité Clínico e, posteriormente, lóxicamente, con respecto á decisión do Goberno. Tal e como avanzamos dende principios desta semana, as medidas que se tomen serán medidas graduales e proporcionadas. Unha vez máis, actuaremos guiados polo Consello do Comité Clínico. Debemos de ter en conta non só o ritmo de contaxios, que está baixando, pero sí a incidencia acumulada. Debemos de ter en conta a presión hospitalaria que sufrimos en varias áreas de saúde e vamos a ter en conta a necesidade de manter unha incidencia baixa nos próximos 3 meses, porque vamos a abordar probablemente o momento clave da vacinación cando empezamos xa a vacinar os maiores de 80 anos. Nos maiores de 80 anos é onde se produce a maior mortalidade. Temos vacinados e inmunizados ao máis do 95% dos maiores das residencias da terceira idade. Esperemos que a partir do 22-23 de febreiro comencemos a parte da vacina máis crítica, que son os maiores de 80, onde se produce unha maior mortalidade, e, por tanto, temos que non fallar durante estes dous meses e medio, ata principios do mes de maio, porque nos xogamos moitas vidas e unha taxa de mortalidade tamén importante para seguir sendo a comunidade autónoma ou unha das comunidades autónomas. De momento somos a comunidade autónoma con menor taxa de mortalidade dende o inicio da pandemia. A clave é se conseguimos recibir máis vacinas, evidentemente. Esa é a clave de todo este problema. Se tuvésemos medicamentos, pois en semanas solucionaríamos esta cuestión.
Imagínense vostedes que hai un desabastecemento generalizado de antibióticos no mundo. Pois teríamos infeccións normais que se curan con antibióticos, pero ante ausencia de antibióticos esas infeccións poderían complicarse e producir moitas mortes. Pois, se o símil vale, o problema é que non temos antibióticos, é dicir, non temos fármacos para parar o virus e, en consecuencia, necesitamos esa vacina para vencer definitivamente o virus. Debemos de seguir traballando, pois, con mesura, con intelixencia, gradualmente, non tomar decisións precipitadas e ser consecuentes cos propios criterios do Comité Clínico co que levamos traballando de forma continuada e constante todos os días. Por lo tanto, o luns anunciaremos en que medida, si son poucas, si son moitas, as levantamentos de restriccións, o que é evidente é que non vamos a volver en ningún caso a situacións anteriores. Todavía nos queda unha parte importante que transitar ata volver a unha situación óptima. Ben, proseguimos tomando medidas en relación coa COVID, 2,3 millóns de euros en tecnoloxía, 31 ventiladores non invasivos, 16 equipos de radioloxía portátil e 7 tomógrafos de impedancia eléctrica. Isto é co que vamos a dotar a 7 áreas, os hospitais máis grandes de Galicia, para tratar mellor os pacientes, para evitar que ingresen nas UCIs, con este tipo de ventiladores non invasivos, e con equipos de radioloxía portátil para evitar trasladar os pacientes á radioloxía e poder facer a radioloxía pegada á cama do paciente. En definitiva, comprar todo o equipamento tecnolóxico posible. Comprenderán que a pregunta correcta é por que non se compraron antes? A resposta é porque non o sabía. Está colapsado todo o mercado de este tipo de aparataxe. Levamos con esta compra desde fai meses, agora non la entregan e, por tanto, aprobamos o gasto por 2,3 millóns de euros para dotar os hospitais públicos de máis capacidade diagnóstica, de máis capacidade de tratamento e para evitar ingresos en UCI. Con este aparataxe podemos manter a respiración de pacientes sin necesidade de ingresar na UCI no caso de que a necesidade de ventilación non sexa invasiva. Se é invasiva, evidentemente, se hai que intubar o paciente, se entraría na UCI, pero no caso de que non haxa que intubar o paciente, se poda poñer unha máscara de oxígeno e sexa suficiente para ventilar a súa capacidade pulmonar, entón evitaríamos ingresos na UCI e tamén evitaríamos persoas que están en UCI hoxe que podían sair a esta unidade de cuidados intermedios que facemos con este equipos de ventilación. Seguimos traballando, volvemos a investir 3,74 millóns de euros na área sanitaria de Ourense para adquirir material fronte ao COVID. Material, produtos farmacéuticos, vestiario, servicio de transporte, servizo de seguridade e outras pequenas obras de circuitos COVID na área sanitaria de Ourense. Seguimos loitando contra o COVID e seguimos apoiando tamén os sectores económicos máis afectados pola pandemia. Como recordarán, en outubro artellamos o primeiro plan de rescate co que abonamos 33.605 axudas en tempo récord por un importe neto de 69 millóns de euros. Todas as axudas que cumpriron os requisitos foron pagadas, absolutamente todas. Concretamente, pagamos 33.605 axudas, insisto, das 40.000 presentadas, houve 7.000 axudas que non cumprían requisitos, e investimos 69 millóns de euros. No caso da hostelería, pagamos o 100% das axudas solicitadas, das axudas que cumprían requisitos, 19.998, o que lle dedicamos o 60% da cantidade, exactamente 38,8 millóns de euros. En axencias de viaxe pagamos 503 axudas, 86% das recibidas. No comercio, o por maior e por menor, 3.870 axudas, 82% das solicitadas. En actividades artísticas, recreativas e de entretenimento, 82,2%. Todas as axudas que pagamos son todas as que cumprían os requisitos. O 59% das solicitudes presentadas proveñen do sector da hostelería e o 60% prácticamente das axudas tamén veñen deste sector. O 31% dos hosteleiros
tiveron unha axuda que se moveu entre 2.700 e 3.500 euros, o 22% dos hosteleiros axudas entre 5.500 e 6.500 e o 15,7% dos hosteleiros tuveron axudas de entre 6.700 e 8.500 euros. En definitiva, as axudas do primeiro plan de rescate están pagadas, o mínimo foron 1.500 euros e se chegou ata 8.500 euros en función de número de empregados no caso da hostalería con un autónomo empresario e tamén en función da baixada de facturación con respecto ao mesmo período do ano anterior. Pois ben, hoxe aprobamos outros 75 millóns de euros e remitimos ao Diario Oficial de Galicia para que a próxima semana se abra o prazo do segundo plan de rescate da hostelería, autónomos e microempresas. Terán dereito as persoas traballadores autónomas e as microempresas e o sector da hostelería e actividades pechadas ou resto de actividades pechadas dende xaneiro. Refírome aos parques de entretenimento, aos gimnasios, as agencias de viaxe, etc. Como vamos a distribuir estes 75 millóns de euros para autónomos e microempresas? Será a axuda directa entre 1.200 e 3.000 euros. Isto totalizará uns 30 millóns de euros. Para microempresas, outros 30 millóns de euros e a axuda se moverá entre 4.000 e 9.000 euros. Todo acumulativo, pode ser un autónomo que ten unha microempresa, cobra como autónomo e cobra como microempresa. No caso da hostalería, ademais de ser autónomo e microempresa, se ten un establecemento hosteleiro, poderá cobrar un mínimo de 1.900 ata un máximo de 3.700 que se engaden ás axudas anteriores. Por tanto, digamos, no caso de outras actividades pechadas, tamén ten un cuestión similar, estamos falando de determinadas actividades que pechamos, insisto, gimnasios e outros ámbitos do deporte, tamén cobrarán entre 1.900 e 3.700 euros. Por darlle algúns exemplos que pode, dado que isto é moi fluctuante en función de se tes unha baixada de ingresos de máis do 45, se é de entre o 45 e o 60, se é entre o 60 e o 70, se tes entre 1 e 5 traballadores, entre 5 e 10, entre 10 e 15, entre 15 e 20, en fin, hai unha serie de modalidades, e se les parece podemos concretar algún exemplo. Un negocio de hostelería, cunha caída de facturación durante o tempo pechado dun 70%, máis cun número de empregados entre 21 e 25 personas, cada establecemento percibirá 15.700 euros. Un comercio cunha caída de facturación dun 70, con menos de 4 traballadores, 9.000 euros. Un comercio cunha caída de facturación dun 70, entre 4 e 9 traballadores, 10.000 euros. Un empresario autónomo dun gimnasio con 5 empregados cunha baixada de facturación do 65, 9.900 euros. Unha axencia de viaxes con 4 empregados, unha baixada de facturación con respecto ao ano 20 do 80%, 10.000 euros. Por tanto, digamos que entre o primeiro plan de rescate e o segundo plan de rescate, a axuda mínima son 3.400 euros e a axuda máxima 24.000 euros. Por tanto, todo o sector da hostelería que no primer plan de rescate e agora no segundo plan de rescate van a ter axudas, o mínimo que van a percibir son 3.400 euros e o máximo 24.200 euros en función do tamaño do establecemento hosteleiro. No caso de que un titular da hostelería teña 2 establecementos, isto evidentemente se multiplica por 2, e se ten 3, por 3. Isto vai por establecemento, non por persona afectada. Se unha persona ten 3 negocios, cobraría 3 veces un mínimo de 3.400 euros ou un máximo 3 veces de 24.000 euros. O sistema de tramitación deste segundo plan se fai máis sinxelo que o primeiro. Entre o primeiro plan e o segundo plan estamos falando de 160 millóns de euros que poñemos a disposición, insisto, durante os tempos de peche deste sector.
Isto, sin dúbida, polo menos cos datos que temos a toda agora, é o maior plan de rescate da hostalería de autónomos e microempresas de España. Quero dicirlles que aqueles concellos que queiran participar, o único que teñen é que notificar a cuantía na que queren participar e nós incrementaremos estas cuantías coas cuantías que os concellos ou as deputacións consideren oportuno trasladar os establecementos do seu ámbito territorial. Para finalizar, quero dicirlles que no día de mañá vamos a citar ao sector do comercio. A Vicepresidencia Económica e a Consella de Emprego citará as 4 federacións de comercio para definir e concretar e poñer en marcha iniciativas para incentivar o consumo no comercio de proximidade. Faremos, polo tanto, outro plan, ademais dos plans que acabo de referir, de autónomos, outro plan para incentivar o comercio de proximidade, o consumo dos galegos nesos comercios ao pé da casa, na súa rúa ou no ámbito municipal ou da cidade. Por tanto, vamos a seguir traballando con eles, nos parece que é de xustiza e aunque son cantidades inxentes de diñeiro que temos que detraer de outros fins, nos parece que é prioritario neste momento incentivar o consumo e manter determinados establecementos que están sendo castigados de unha forma enorme como consecuencia das decisións sanitarias. Na maioría dos países, especialmente en Alemania, isto se fai, dende os países que coñecemos, se fan dende o Goberno Central, dado que o Goberno Central, de momento, non habilitou medidas, axudas específicas orientadas ao pago dos gastos fixos de estos establecementos, a Xunta de Galicia vai a intentar, con cargo ás súas posibilidades presupuestarias, seguir ao lado dos sectores. Abandonamos os temas da COVID, pasamos a asuntos ordinarios. Nomeamos delegado da Xunta en Pontevedra a don Luís López Diéguez, en sustitución de doña Luisa Piñeiro, a quen lle agradecemos a labor realizada. López Diéguez naceu en Rodeiro, foi alcalde dende o ano 11, de forma ininterrumpida ata agora, e licenciado en Dereito pola Universidade de Santiago. Presidiu a Mancomunidade de Terras do Deza entre o ano 11 e o ano 19, e no ano 19 foi tamén, ata a actualidade, deputado provincial na Deputación de Pontevedra. E agradecemos a súa disponibilidade e pedimos disculpas aos cidadáns de Rodeiro por prestar a un alcalde elexido en urna para o cargo de delegado da Xunta en Pontevedra. Vimos de aprobar o Plan Anual 2021 de Cooperación Galega para o Desenvolvemento. 7,4 millóns de euros, un incremento do 12% con respecto ao plan anterior. É un plan que consta do visto e prace do Consello Galego de Cooperación para o Desenvolvemento. Vamos a dedicar estos 7,4 millóns de euros a determinados países donde a COVID está dando de unha forma moi intensa e que teñen dificultades no funcionamento dos seus sistemas sanitarios. Vamos, por lo tanto, a insistir na cooperación do ano 21 en países para facer fronte á pandemia. Seguiremos tamén con iniciativas de educación para o desenvolvemento da ciudadanía global, proxectos de investigación, 6 bolsas de formación para expertos en cooperación internacional, liña financiera para axuda humanitaria ou de emerxencia, sinatura de convenios coa Xencia de Cooperación Internacional, con Farmamundi, coa Asociación de Solidaridade Galega do Pobo Saharaui, e cos comités españois das Axencias das Nacións Unidas, ACNUR e UNRWA. En definitiva, traballamos coas ONGs, coas que vimos traballando nos últimos anos, incrementamos un 12% o presuposto, chegamos a 7,4 millóns de euros e dedicamos unha parte para loitar contra o COVID nos países onde estamos facendo cooperación exterior. Dous temas importantes na sanidade. Aprobamos o decreto polo que se crea a categoría estatutaria propia de persoal de hospitalización a domicilio. Somos, de momento, o único servicio de saúde de España que vai a ter unha categoría estatutaria propia onde se concreten as funcións, as condicións económicas, retributivas e competenciais de todo o persoal que se dedica á atención a domicilio. Hospitalización a domicilio dentro do plan galego deste asunto. Cumplimos o compromiso que temos con estes profesionais. Nestes momentos, a hospitalización a domicilio cubre 2 millóns de galegos. Ademais de aprobar esta categoría
que vai a ser pioneira en España, acordamos, con cargo ao presuposto do ano 21, crear 5 novos equipos, pasando de 55 equipos actuais que cubren 2 millóns de personas a 60 equipos que van a cubrir 2,5 millóns de galegos como atención hospitalaria a domicilio. Sin dúbida, un paso, tiñamos previsto chegar no ano 23 a cubrir 2,5 millóns, xa o vamos a facer no ano 21 e espero desexo que en canto baixe a COVID teñamos máis posibilidades de enfermería, podamos contratar a enfermería suficiente e os médicos necesarios para desplegar no ano 21 a cobertura de 2,5 millóns de galegos que sin sair da súa casa van a ter un equipo de hospitalización domiciliaria con cuidados similares ou, en algúns casos iguais, os cuidados que se dispensan nas plantas hospitalarias. Segundo lugar, no tema sanitario, tamén facemos un balance do programa galego de detención precoz do cancro de mama que empezamos en 1992. Como saben, o cancro de mama é o tumor máis frecuente, a primeira causa tumoral de morte nas mulleres. Dende o inicio daquel ano ata o ano 2019 realizamos 2,7 millóns de mamografías. Entre o ano 92 e o ano 18 diagnosticamos 9.382 cancros de mama, cunha tasa tumoral de 3,68 tumores por cada 1.000 mulleres exploradas. No ano 19 exploramos 150.000 mulleres e a tasa tumoral subiu ao 4,6. O pasado ano 20 tivemos a complexidade engadida da pandemia, tuvemos que parar durante os meses de estado de alarma, onde había un confinamento domiciliario, reactivamos o programa e a partir do mes de xullo volvimos outra vez a velocidade de cruceiro e mantivemos o programa durante todo o ano 2020. Obxectivo, disminuir o impacto do cancro e o risco de mortalidade. As mulleres participantes no programa presentaron unha supervivencia relativa os 5 anos do 96,6. Sin embargo, as mulleres con cancro de mama que non participaron no programa, a supervivencia baixa o 83%. Se trata, por tanto, de participar no programa e todas as mulleres a partir dos 55 anos pois facer unha mamografía de contraste e de seguimento ordinaria. Levamos salvadas 910 vidas entre 1996 e 2009. 906 vidas, unha disminución do 20% de mortalidade con este programa de saúde pública. Seguimos. Infraestructuras. Acordo importante para o Concello da Coruña. A Xunta finaliza o proxecto urbanístico para poder licitar a estación de autobuses dentro da estación intermodal da Coruña. É un proxecto de 27,4 millóns de euros que vai a crear 500 postos de traballo durante a súa execución material da obra. Destos 27,4 millóns de euros, 17,4 son financiados pola Xunta de Galicia e os 10 restantes polo Concello da Coruña. A Xunta fai a estación intermodal e o Concello da Coruña fai o parking subterráneo que posteriormente explotará durante 20 anos. Por tanto, hoxe finalizamos a tramitación urbanística. Non se podía facer esta estación intermodal, dado que o Plan Xeral de Ordenación Urbana da Coruña non preveía unha estación destas características cos accesos que concretan. A Xunta estuvo traballando durante todos estes meses e finalizamos o noso cometido. Pois ben, nós temos o proxecto construtivo da estación de autobuses finalizado no mes de marzo. Poderemos licitar esa obra no mes de abril. Para licitar a obra da estación intermodal da Coruña necesitamos que se cumplan 3 obxectivos, 3 requisitos. O primeiro deles é que o ADIF asine un convenio coa Xunta e o Concello para concretar cales son as obras que vai a facer o ADIF que están valoradas en 48,5 millóns de euros, que é o ámbito ferroviario. Adicionalmente, levamos desde o mes de outubro esperando para firmar o convenio, agora xa é urxente, porque senón se para a licitación da obra,
En segundo lugar, necesitamos concretar con o Concello os termos da execución e do financiamento ao parking subterráneo. O parking e a estación intermodal se fai nunha única peza, dado que o parking subterráneo vai debaixo da estación intermodal. Por tanto, hai un acordo, a Xunta de Galicia fai a estación intermodal, invirte 17,4 millóns, o Concello fai un parking subterráneo que posteriormente explota durante 20 anos, invirte 10 millóns e aí a obra ten que salir por un total de 27,4 e executarse de forma sucesiva, primeiro o parking e despois a estación. E o terceiro requisito que temos que cumplir é que o Adif nos concrete na redacción do proxecto os elementos comuns para que opere desde o punto de vista de accesos á estación intermodal tanto ferroviaria como de autobuses. En definitiva, estamos espero que podamos asinar ese convenio de forma inmediata, porque senón, as semanas que pasen, vai a ser un retraso innecesario, polo menos na execución da obra da Xunta de Galicia, que é a estación intermodal e que os autobuses empecen xa a chegar á estación do ferrocarril da Sardiñeira e podamos xa empezar, aínda sin estación nova, empezar a utilizar un núcleo único de transporte público ferroviario e viario na cidade da Coruña. Outro asunto importante, en este caso para a cidade de Vigo. Finalizamos tamén toda a tramitación urbanística do complexo da antigua ETEA, o pé da Ría, para implantar ali o futuro campus científico tecnolóxico do mar, tanto do CSIC como da Universidade de Vigo. É un proxecto estratégico para Vigo e, en consecuencia, para Galicia por múltiples razóns. Primeiro, porque vai acoller un campus promovido pola Xunta de Galicia coa Universidade. En segundo, porque será un espazo atractivo e aberto aos barrios populosos de Teis e a Guía, e tamén porque será un revulsivo e un complexo de gran valor cultural e paisaxístico como é a ETEA, que queda aberta ao mar, e tamén o barrio de Teis, que leva de espaldas anos e anos entre esas dúas partes do mesmo barrio. Recordarán ustedes que no ano 2009 o Concello, Zona Franca e Xunta de Galicia aprobamos un plan sectorial de ordenación que se dividía en 6 partes. Cada unha ten un contido distinto e un alcance, e cada unha ten unha promotora distinta. Hai 3 partes que a promotora é a Xunta de Galicia, 2 que a promotora é o CSIC e a Universidade de Vigo, e outra que a promotor é o Concello de Vigo. Pois ben, nós finalizamos hoxe o último parte que nos quedaba de ETEA, que é o proxecto sectorial PS1. Este PS1 é actuar en 20.000 metros cuadrados e ten unha función vertebradora porque nese ámbito se albergan os espazos de uso libre, as zonas verdes, as conexións interiores e exteriores da ETEA. Por tanto, que vamos a facer? Vamos a reurbanizar e a condicionar os terreos de todos os servizos centrais da ETEA, que supoñen reurbanización da Praza de Armas, reurbanización da Avenida Central para impulsar os percorridos peonís, acondicionamento da esplanada e do espazo que rodea a Praia da Guía, onde executaremos zonas verdes, varios carrís bici, e as obras de canalización cos sistemas xerais de infraestructuras e servicios básicos. En definitiva, a Xunta de Galicia invirte outros 10 millóns de euros na ETEA, que se ven a sumar os 7,7 millóns xa investidos e que posibilitará, unha vez investidos, pois xa ter a urbanización interior coas infraestructuras, cos viais, co abastecemento e co saneamento necesario para que o CSIC e a Universidade podan construir a parte que lle corresponde e o Concello poda tamén facer o que corresponda. O PS2 e o PS3 lle corresponde ao CSIC e á Universidade de Vigo, que se atopan en tramitación, e o PS4 de equipamento deportivo lle corresponde ao Concello e é o único que aínda non iniciou ningunha tramitación ambiental. Por tanto, digamos que os socios estamos uns máis adiantados, outros máis retrasados, pero o obxectivo por parte da Xunta de Galicia é que a Xunta cumpla o compromiso co barrio de Teis, coa zona da Guía e coa cidade de Vigo. Outros temas. Programa Ignicia. Esta é unha iniciativa pioneira en España. Desenvolvémolo en colaboración coa Fundación Barrié. Hoxe aprobamos a terceira edición. Son 3,8 millóns de euros. Creemos que podemos financiar 7 proxectos
de I+D+I, con uns 400.000 euros de investimento e que implicaremos a uns 50 profesionais de alta cualificación, a metade deles serán nova contratación. Estos proxectos funcionan a través do que se chama chega patrimonial onerosa, é dicir, os beneficiarios deberán reintegrar unha parte dos seus beneficios xerados pola comercialización das súas patentes ou das súas licenzas e con este diñeiro que retornan volve outra vez a autofinanciarse as edicións seguintes, non na súa totalidade, pero sí en parte. A marxen destes apoios a estes proxectos, este programa Inicia tamén contempla iniciativas de capacitación e comercialización de resultados de I+D+I para detectar novos proxectos. Un dos obxectivos marcados é dispoñer de 35 profesionais certificados a nivel internacional no eido da transferencia do coñecemento. En definitiva, seguimos buscando mudar sectores productivos. A transferencia de coñecemento é clara nesta terceira etapa na que vamos a vivir despois da COVID, me refiro á etapa de recuperación económica, e esta é a terceira edición, pero nas dúas anteriores xa conseguimos financiar 16 proxectos, 8 finalizaron transferindo tecnoloxía ao mercado. Nas etapas anteriores investimos 7 millóns de euros e apoiamos a creación de 7 novas spin-off que deron lugar a 3 acordos de investimento e creamos 123 empregos de alta cualificación. Por tanto, vamos a seguir con este proxecto de máis de 3 millóns de euros nesta terceira convocatoria do programa Inicia. Facemos un pequeno balance e algunhas novidades sobre a política agraria común, a PAC. Esta campaña deste ano, a nova PAC, comezou o 29 de xaneiro e hai plazo de solicitude ata o 30 de abril. Haberá aproximadamente uns 25.000 solicitantes e se repartirán 205 millóns de euros. No ano 21 hai unha serie de melloras na tramitación, introducimos ferramentas electrónicas para realizar consultas xerais ou particulares sobre as axudas solicitadas. Tamén poñemos unha ferramenta na aplicación SISPAC para a localización de predios no caso de que haxa dúbidas dos titulares e tamén avanzamos no control das superficies declaradas mediante imaxes por satélite xa en 24 concellos. Isto no ano 21. No ano 20 levamos abonados 148 millóns de euros xa pagados, dun total de 205 que era a convocatoria. Fixemos un adianto para paliar os problemas da pandemia, adiantamos con cargo a Xunta de Galicia, por lo tanto xa cobrados 60 millóns de euros para amortiguar o impacto da crise. E por último, o futuro, a PAC 23-27, nos preocupa. Neste mesmo lugar, o Ministro de Agricultura, e trasladamos a nosa preocupación, porque necesitamos que non se cambien as reglas no medio do partido. Levamos xestionando a PAC durante moito tempo e o lóxico é que as reglas xerais da PAC se manteñan no próximo período 23-27. É necesario o modelo de explotación familiar, mantelo como se viña mantendo nos últimos anos, unha axuda básica de renta aos agricultores, apoios aos sectores fundamentais como o vacún do leite e carne, onde somos pioneiros, e os ecoesquemas, que son axudas que favorecen a sustentabilidade, deben de manterse. A estes efectos hai un acordo de todas as comunidades do norte, Asturias, Cantabria, País Vasco e Galicia, a agricultura e a gandería atlántica, porque empezamos a ver determinados movimentos que nos preocupan de basculación hacia outras latitudes, quitando diñeiro no Atlántico e poñendo noutros mares. Por tanto, con independencia do contido político de Euskadi, Asturias, Cantabria e Galicia, coincidimos na estrategia de reparto da PAC, como se viña facendo durante estas últimas décadas. E tamén no ámbito do medio rural sacamos un plan de formación tanto para os profesionais do Servicio de Extinción e Defensa do Monte como do personal das administracións locais que traballan coa Xunta na extinción dos lumes, como nas familias e nos cidadáns que viven nos ámbitos rurais para darlles un mínimo de formación de como actuar ante un lume pegado ás súas casas ou aos seus patrimonios forestais ou agrícolas.
Son 4 programas: reforzar a profesionalización das 16 categorías do Servicio de Prevención e Defensa contra os lumes, 31 cursos. Tamén actualizar os coñecementos e adestramento do personal do Servicio de Defensa contra os lumes, 40 cursos. E facemos tamén, como digo, un terceiro programa para traballadores adscritos á Administración local que participan nos operativos de extinción e para concienciar a población de áreas rurais que aprendan a autoprotexerse, implicando na prevención e colaborando, no seu caso, na extinción de lumes. Isto é un plan de formación potente que pretendemos, estou convencido, que teña operatividade xa nesta campaña de lumes. E, por último, vamos a seguir mellorando o abrigo, as lonxas, as instalacións portuarias. Recordarán que no último Consello teríamos uns 7 millóns de euros para seguir desplegando pantaláns para a frota menor, para a frota pesquera, basicamente, e agora teremos outros 4,5 millóns de euros para determinadas infraestructuras que se necesitan os colectivos de portos, lonxas e lugares de desembarque. Levamos 280 proxectos executados. No último ano, no ano 20, executamos 100 proxectos, dun total de 280 xa executados nos últimos anos, e agora sacamos unha convocatoria, onte mesmo saía no Diario Oficial de Galicia, para seguir financiando e subvencionando determinadas obras que fan as confrarías, os colectivos, en definitiva, toda a xente da mar. Dous temas importantes últimos na provincia de Lugo. Dende o ano 96, o Goberno galego ten declaradas 71 áreas de rehabilitación integral en 71 concellos. Perdón, en 71 concellos non, hai concellos que teñen máis dunha área. Son 71 ARIs repartidas en 42 concellos. A isto hai que sumarlle as ARIs de todos os concellos por onde pasa o Camiño de Santiago, de todos os concellos que conforman a Ribeira Sacra e o Parque Nacional Illas Atlánticas. Hoxe sumamos un novo concello, Castro de Rei, en Lugo. Consideramos área de rehabilitación integral 12 rúas, 13 hectáreas de superficie, incluído o conxunto histórico, que comprende 88 inmobles dese concello lucense, dos cuales 67 son edificacións residenciais, das que 55 son susceptibles de rehabilitación ou renovación e 21 inmobles de outro tipo. As axudas ata 24.000 euros por propietario, no caso de rehabilitar a súa casa, e 2.000 euros por cada casa rehabilitada aos concellos para facer as prazas e os equipamentos urbanos comuns das vivendas ou casas rehabilitadas. Un concello máis, pois, o de Castro de Rei, que se une a estas áreas de rehabilitación integral onde en Galicia a comunidade autónoma con máis en vigor. Aprobamos unha transferencia de 31.000 euros en favor do Concello de Vilalba para subvencionar os menús escolares de 49 comensais da Escola de Educación Infantil no curso 2021 e 21-22. O Concello de Vilalba xestiona este comedor, agora se financia por parte da Xunta de Galicia. Temos 16 concellos que xestionan o comedor no ámbito municipal e nos financiamos a 4.754 usuarios. Hai outros 153 comedores que os xestionan as AMPAs, onde comen 11.904 alumnos, e o resto, a maioría, 62.000 alumnos, pois están alimentándose nos 418 comedores que xestiona a comunidade autónoma. Como saben, o 80% dos alumnos, 80,6, non pagan ou pagan como máximo €1. E o resto, o 14,6 dos usuarios, pagan unha cuota máxima que pode chegar a 4,5 euros en función das rentas familiares. Estamos investindo 30 millóns de euros nos comedores da Xunta de Galicia e duplicamos o orzamento que había no 2007. Eran 14,6 millóns no ano 7, 30 millóns no ano 21. E, por último, tamén no Concello lucense de Xermade aprobamos o cambio de titularidade a prol do Concello dun treito antigo da estrada provincial que comunica Cabreiros e Touza. Están de acordo a Diputación e o Concello, e a Xunta de Galicia procede a autorización da transferencia. Mais nada, até aquí o Consello quedo ao seu dispor.
Ola, eu tiña 3 preguntas. A primeira delas que vostede fala de ordenadamente ir levantando as restriccións, pero onte o Conselleiro de Sanidade dixo que non é prudente todavía falar desto. Entón, quería saber se non considera que é confuso que a Xunta lance mensaxes contradictorias. A segunda pregunta é se cree que Rafael Louzán debería dimitir a fronte da Federación de Fútbol despois de que fora condenado por fraude e malversación. E, por último, sobre o xiro de Pablo Casado respecto a Cataluña, que opina das críticas vertidas sobre a estrategia de Mariano Rajoy no 1 de outubro? Gracias. En relación coas medidas que adoptará o Comité Clínico e o Goberno de Galicia o próximo luns, me remito a todas as declaracións feitas durante a semana dende o luns pasado que comentei na Coruña que era posible algún respiro no seu caso que pudera producirse na reunión do día 15 e 16 cando toque do Comité Clínico. O Comité Clínico este martes analizou a situación. O conselleiro foi preguntado sobre este asunto e, evidentemente, nin o Comité Clínico nin o Goberno o pasado martes, o día 8 de febreiro, se nos ocurriu levantar ningún tipo de restriccións. Por conseguinte, esa é a decisión que se adoptou e que adiantei eu xa en Coruña, o mesmo luns pola mañá. Se quere coller as declaracións, aí as vai a topar. O Comité Clínico, que se reunía o martes día 8, non vai a adoptar ningún levantamento, nin pouco nin moito, de restriccións, porque non está a situación para isto. A situación que vayamos a ter en Galicia o 17 de febreiro, por tanto, dende o día 8 ao 17 de febreiro queda moito tempo, pois probablemente a incidencia do virus, a presión asistencial, a ocupación de planta e a ocupación de UCI será inferior, si sigue a esta tendencia. E, por tanto, se Galicia evoluciona ben, pois poderemos facer o que onte comentei no Parlamento, que será unha apertura gradual, prudente e acorde coa situación epidemiolóxica que teñamos de aquí a 6-7 días, de aquí ao próximo mércoles. Por tanto, insisto, o Comité Clínico no que o conselleiro deu a rolda de prensa en ningún caso valorou abrir ningún tipo de facilidades porque non podemos facelo. E o que sí esperamos o próximo luns é, en función da incidencia acumulada, do número de novos positivos, do número do reproductor básico e do porcentaxe de positividade, ver se podemos flexibilizar algo ou moito, veremos a situación na que nos atopamos, a algún tipo de restriccións. E digo algún tipo de restriccións, non digo todas. Por tanto, espero desexo que se entenda ben. Iso é o que vamos a facer con tranquilidade e con mesmo rigor que levamos practicando desde fai bastante tempo. Vamos a seguir por ese vieiro. En relación coa dimisión do presidente da Federación Galega de Fútbol, eso lle corresponde á Federación Galega de Fútbol tomar as decisións que considera oportuno. É un órgano que elixe os seus membros, a súa xunta directiva e o seu presidente. E, por tanto, lle corresponde a este órgano tomar a decisión que considere oportuno. Non pode ser ningún outro órgano que o propio órgano soberano que elixe presidente e os membros da xunta directiva. E outra pregunta, non recordo que era. Sobre Casado e as críticas á intervención do equipo de Rajoy en Cataluña no 1 de outubro. Pois mire, como se pode vostede imaginar, non sei exactamente cal era a escaleta na rolda de prensa prevista o 1 de outubro do ano 2017. Supoño que, polo menos, os que traballamos fora de Madrid a descoñecíamos. O que é evidente que ningún español lle gustou o que pasou nos colexios donde aparentemente se votaba un referéndum ilegal en Cataluña. A nadie lle gusta ver políticos intentando subvertir a orden constitucional do seu país e tampouco a nadie lle gusta ver corpos e forzas de seguridade do Estado tendo que disolver as concentracións. Pero o que tamén está claro, evidentemente, que ante un ataque ao Estado, o Estado ten que defenderse. A obligación de un Estado, cando é atacado, é defenderse e defender a legalidade, que foi o que se fixo en Cataluña
ese domingo. E, polo que se ve, o que se pretende reeditar, polo menos pola maioría dos partidos que se presentan ás eleccións catalanas, incluído algún partido que forma parte do Goberno de España. Alguna cosa máis? Buenos días, presidente. Yo quería trasladarle 4 cuestiones. Por una parte, sobre las restricciones. Ha dicho que las medidas se levantarán de forma gradual. ¿Se prevé que la hostelería pueda abrir la semana que viene? Segunda cuestión, sobre la cepa británica. ¿Cuál es la previsión de crecimiento de la variante británica? Ayer el presidente andaluz decía que en 3 semanas se esperaba una explosión de casos. ¿Comparte esta opinión? En tercer lugar, sobre el caso de la usuaria de la residencia de ancianos de Ribadeo, que ha saltado hoy, que no se ha vacunado por negativa de la familia y que ha dado positivo en un cribado periódico, ¿qué le parece? ¿Barajan la posibilidad de legislar para evitar este tipo de casos? Y, por último, sobre la sentencia favorable a los hosteleros en el País Vasco, ¿teme que pueda ser secundada por otros jueces y maniate, de alguna manera, la acción de los gobiernos a la hora de tomar las decisiones? Gracias. Déjeme, si no le importa, apuntar. La TSJ, variante británica. Sobre las restricciones, si se pretende abrir la hostelería la semana que viene. Correcto. Sí. ¿Qué opina y si se pretende legislar para evitar que este tipo de casos sucedan, que queden ancianos sin vacunar en las residencias? Bien, vamos a ver. En relación con la resolución del Tribunal Superior de Justicia de Euskadi, siempre un demócrata tiene que respetar las resoluciones judiciales, aunque no las comparta, como es este el caso. Le puedo asegurar que todos mis colegas presidentes o presidentas autonómicas, todos, estamos abocados a ejercer la responsabilidad y a ninguno nos gusta tomar decisiones como las que tenemos que tomar, dado que no hay quien las tome en España. Por tanto, cerrar actividades económicas no es ningún capricho de una presidenta o de un presidente autonómico. Es nuestra responsabilidad, porque si no lo hacemos nosotros, no lo hace nadie. Y por consiguiente, el Lehendakari ha tomado aquella decisión que consideró oportuna para mantener la salud pública en el ámbito de Euskadi. Y no solamente la comparto, sino que probablemente ante una situación como la que él tiene, yo hubiese adoptado la misma decisión. Lo que sí está claro es que hay un problema de seguridad jurídica que está impactando en muchas de las decisiones que las autoridades de salud pública tenemos que adoptar, con una seguridad jurídica difusa y confusa y a veces insuficiente. Y por eso hemos pedido desde hace muchos meses, y lo volvemos a hacer, una ley para gestionar una pandemia. No tenemos legislación para gestionar la pandemia y estamos a disposición de distintas sentencias, a veces contradictorias, en este caso claramente contradictorias, de determinados tribunales superiores de justicia. Esto es lo que le puedo asegurar. Es muy difícil gestionar una pandemia sin instrumentos legales adecuados y suficientes y contrastados desde el punto de vista constitucional, pero lo más difícil todavía, gestionar una pandemia sin tener todas las competencias para ello y además sin una legislación adecuada al respecto. Y esto entronca con la respuesta a esa persona a la que usted se refiere en una residencia de Ribadeo. Y es que tendremos que acudir a un juez, en su caso, para solicitar la vacunación de esta persona porque entendemos que es necesario para proteger su vida, en primer lugar, y para proteger la seguridad de las personas que la cuidan y también del conjunto de la sociedad que tenga relación con esta persona que padece el virus. En relación con la desescalada, le vuelvo a reiterar,
yo no estoy prejuzgando cuál es el contenido y alcance de la misma. Lo que estoy diciendo es que cualquier tipo de apertura o respiro será gradual y será proporcional a la situación epidemiológica que tengamos en ese momento, que es el lunes, haremos un corte, el próximo lunes, y tomaremos una decisión para que entre en vigor el miércoles, que es cuando finalizan las restricciones anteriores. Sobre determinados sectores en los que podemos abrir con mayor facilidad o menor facilidad, es evidente que la hostelería es el sector con más dificultades, sin duda. Lo es en Alemania, lo es en Francia, lo es en Italia, lo es en Portugal, lo es en el Reino Unido, lo es en la inmensa mayoría de las comunidades autónomas españolas. Por tanto, es el sector con más dificultades para poder levantar algunas restricciones. En todo caso, vamos a reunirnos con el sector de la hostelería, vamos a escuchar al comité clínico y vamos a intentar despejar algún escenario para próximas semanas. Pero, insisto, yo no le puedo confirmar esa información porque no depende de mí y, en segundo lugar, porque desconozco los datos del miércoles, pero lo que sí le confirmo es que el sector de la hostelería es el sector más sensible para tomar decisiones desde el punto de vista de salud pública en cuanto a su apertura. Y ya no me acuerdo. La cuarta. Sí. Bueno, efectivamente, la cepa británica, creo que desde esta misma tribuna comenté que en la penúltima reunión del Comité Clínico, el Servicio de Microbiología del Hospital de Vigo, que es su titular, el que forma parte del Comité Clínico, en colaboración y en comunicación con servicios de microbiología de Santiago y de Coruña, estaban advirtiendo ya en la secuenciación del virus que había una prevalencia importante de la cepa británica. En los virus que hemos secuenciado, hemos acreditado que al menos un 50% de los virus secuenciados son virus provenientes de cepa británica. Por tanto, esa explosión de contagios que se produce en la tercera ola, una parte muy significativa se produce como consecuencia de la mutación del virus y de que esta cepa se está convirtiendo en cepa dominante. Y eso es una preocupación añadida ante la situación en la que estamos. Si no hubiese votado el virus, probablemente la situación en la que estamos sería menos preocupante. Pero dado que el virus ha mutado y que ya estamos comprobando que al menos el 50% del virus es una mutación de cepa británica, nuestra preocupación, la preocupación de los microbiólogos, aumenta y se incrementa. Por eso, siempre, las medidas que tenemos que adoptar tienen que ser graduadas y tienen que ser proporcionadas, sobre todo en el periodo de ventana que vamos a invertir en inmunizar a los mayores de 80 años, que es el sector poblacional con mayor porcentaje de mortalidad. Vamos a esperar, lamentablemente, si no hay unas buenas noticias en las próximas semanas, hasta la segunda semana de mayo. Si tenemos más vacunas, lo podemos hacer en abril, pero nos quedan 2 meses todavía de mucha precaución y de mucho rigor para no hacer cosas que nos gustaría, pero que la responsabilidad nos impedirá hacer. Sí, presidente. Quería preguntar como se vai a proceder cos sanitarios que poidan negarse a vacinarse despois deste caso lamentable que vimos no Hospital de Ourense. Gracias. Pois sí, a verdade é que foron unhas declaracións profundamente desacertadas. Non podemos entender como profesionais graduados en medicina, con título de especialista, incluso xerárquicamente coa maior responsabilidade de un servizo nun hospital, pois podan facer este tipo de declaracións que, insisto, son profundamente desafortunadas. A Consellería de Sanidade está estudiando as declaracións por si son constitutivas de un expediente informativo. O veremos o que nos dice a Inspección Médica e actuaremos en consecuencia. Miren,
A vacina é a única esperanza que temos para parar o virus. Non temos ningunha outra esperanza. É a ferramenta única que temos, decisiva, para parar o virus. Pero isto non o decimos os políticos, como vostede comprenderá. Isto dice a comunidade científica internacional. É certo que en toda regla sempre hai excepcións, pero eu creo que deberíamos de disminuir, aínda que sexan anecdóticas, este tipo de declaracións, porque crean moito desasosego na población e porque, ademais, non se corresponden coa comunidade científica nin do Servicio Galego de Saúde, nin do Consello Interterritorial de Saúde, nin na comunidade científica internacional. Espero, desexo, que este tipo de opinións personais non se podan facer baseadas en datos médicos que, insisto, non existen. Por tanto, experimentos xenéticos ningún, senón intentar disminuir a mortalidade e intentar paliar un virus que descoñecíamos tan só fai un ano. Neste momento xa, lamentablemente, como creo que é o terceiro pronunciamento no ámbito do Servicio Galego de Saúde, pois vamos a ver, porque xa levamos 3 a inspección sanitaria, que é o que nos propón. Hai unha serie de obrigas no Estatuto do Personal Facultativo, no Estatuto do Personal Sanitario non facultativo e no Estatuto do Personal non sanitario hai 3 códigos polos que se rixe a conducta do personal que traballa nos centros sanitarios. E a Inspección Sanitaria, que é a única que poda iniciar unha información previa que poda dar lugar ou non a un expediente disciplinario, é a única que pode decirnos exactamente si se tipifica esas declaracións en algunha conducta concreta de ese tipo de códigos de comportamento dentro dos servicios sanitarios. Moi ben. Presidente, temos 3 compañeiros da videoconferencia que querían preguntar. Begoña Vila, de Alerta Digital. Hola, buenos días, presidente. Comparte el tipo de campaña que ha hecho el Partido Popular en Cataluña, tachada por muchos de condescendiente, permitiendo a Vox monopolizar el discurso que muchos querían escuchar. Y si ve viable la moderación del discurso de Casado en esa región. También, ¿qué le pediría a los catalanes de cara a esta jornada electoral? Pues en unas elecciones caracterizadas por el populismo. Y por último, en relación a la hostelería, saber si disponen de datos cuantitativos que avalen esa justificación de este cierre total de la hostelería. Gracias. Estoy convencido que mis compañeros del Partido Popular de Cataluña están haciendo la campaña que creen que deben de hacer y desde aquí no tienen más que nuestro apoyo incondicional. He tenido ocasión de participar 2 veces vía telemática en esa campaña y todo lo he escuchado a nuestro compañero y candidato Alejandro Fernández. Son cosas bastante claras, bastante nítidas y bastante comprometidas. El Partido Popular de Cataluña ha mantenido la bandera del constitucionalismo y la bandera del catalanismo mucho antes de la existencia del partido al que usted se refiere. Por tanto, hemos ejercido la oposición en Cataluña, hemos mantenido que Cataluña es, sin duda, una parte de la nación más antigua del mundo, España, y por consiguiente lo que está claro es que los valores constitucionales han sido el santo y seña permanente del Partido Popular en Cataluña. Decir que hay otros partidos que defienden la Constitución, pues bienvenido sea, pero decir partidos que acaban de empezar que todos los que hemos venido defendiendo la Constitución en España no la defendemos es simplemente un insulto a la inteligencia. En relación con este tipo de derivas, vamos a ver lo que dicen los catalanes. Los catalanes que quieran ser catalanes sin renunciar a ser españoles, tienen una opción. Si por el contrario esa opción se divide en 3, automáticamente lo que se produce es que van a gobernar los independentistas. Los independentistas solos o los independentistas con el Partido Socialista de Cataluña. Porque siempre que ha habido posibilidad, el Partido Socialista de Cataluña ha gobernado con los independentistas. Esto es lo que hay. Es verdad que ahora el candidato actual del Partido Socialista de Cataluña dice que no, pero
El pacto del Tinel está ahí. El tripartito catalán forma parte de la historia de Cataluña y el posicionamiento del Partido Socialista de Cataluña en el Estatut de Cataluña también forma parte de la historia. Por tanto, ni el pacto del Tinel ni el visto bueno al Estatut de Cataluña se compadecen con el compromiso del candidato del PSC de no gobernar con los independentistas. De hecho, lo están haciendo en cantidad de ayuntamientos y creo recordar en la Diputación de Barcelona. Por consiguiente, lo importante no es lo que se dice, sino lo que se hace. En relación con la hostelería, probablemente, o todos, la mayoría de los dirigentes políticos europeos estamos equivocados o, lamentablemente, la hostelería, que es un sector, al menos en mi caso, especialmente querido, especialmente admirado, del que soy consumidor siempre que puedo, pues le puedo asegurar que es un sector crítico en la traslación y en el contagio del virus. Y si usted se fija en las decisiones que tomó Galicia el día 13 de enero, que ya tenemos ahora todos sus efectos, y las que tomó el 26 de enero, lo fundamental ha sido el cierre de la hostelería. Y la bajada de más de un 45% de la tasa de incidencia en los últimos 7 días es evidente que tiene una relación directísima con el sector hostelero. Lo cual no significa que los titulares del sector de la hostelería sean los responsables. En ningún caso. Por tanto, el que criminalice al sector de la hostelería se equivoca. El sector de la hostelería es una víctima más del COVID y por eso hay que ayudarla. En el caso de Galicia, con cantidades ingentes de dinero, 160 millones de euros, es más que todo el presupuesto de la Consejería del Mar. Y 160 millones de euros, lo comentábamos ayer, es más de lo que vale finalizar la autovía Costa da Morte. Por tanto, estamos con el sector, simpatizamos con el sector y no le vamos a dejar caer. Lo que necesitamos es que ayuntamientos, diputaciones y la Administración General del Estado al menos no le cobren los impuestos que tienen que seguir pagando. Eso sí que es lamentable. Que un bar que está cerrado tenga que seguir pagando el IBI, tenga que seguir pagando el impuesto de actividades económicas, tenga que seguir pagando la tasa de terrazas y tenga que seguir pagando los impuestos de abastecimiento y saneamiento es lamentable. Y que este sector no tenga ayudas directas del Gobierno central, como lo tiene en la República Alemana o en otras grandes naciones europeas, sigue siendo doblemente lamentable. Y que hayamos tenido que salir al rescate las comunidades autónomas, que somos los únicos que estamos gestionando esta pandemia, no solamente sus efectos sanitarios, sino incluso en determinados aspectos sus efectos económicos, pues comprenderá que estamos desbordados desde el punto de vista económico y financiero. Creo que no veo más preguntas. Sí, boa tarde. Eu quería preguntar en relación ao pleno de onte pola tarde no Parlamento que desde o PSDG se falou dunha posible prevaricación da Xunta no caso da vacinación da directora de Domusvi e tamén no caso da alcaldesa de Boimorto. Quería preguntar se vai haber unha investigación ou se toman xa por certas as explicacións dadas por Domusvi sobre este caso de vacinación. E na cuestión da vacinación da alcaldesa de Boimorto se van pedir que devolva a acta e dimita como alcaldesa ou se o grupo do PP vai aceptar que continúe na alcaldía aínda que se dera de baixa do Partido Popular. Moitas grazas. Comprenderá que levamos xa varias preguntas e comprenderá que as respostas siguen sendo as mesmas. Respostei desde este atril as preguntas e respostei no Parlamento onte mesmo tamén en relación á alcaldesa de Boimorto. Non teño moitas máis novedades que trasladarlle. Non pasou nada, nin mudou nada dende onte ata hoxe. E, por tanto, me remito ás declaracións feitas de forma continuada no ámbito das residencias da terceira idade e en relación cos directivos e directores de residencias de terceira idade e tamén en relación coa alcaldesa de Boimorto, que xa non forma parte do Partido Popular de Galicia dende as 48 horas ou 24 horas de ter coñecemento de obter esa vacina, que se xustifica, según ela,
nun escrito que fai a directora de esa residencia, onde dice que a alcaldesa de Boimorto pois levaba a personal de maiores nunha furgoneta que conducía, dado que esa residencia é municipal. Bueno, esa é unha xustificación. A nós nos parece que é unha xustificación pola información que temos insuficiente e, por tanto, pedimos a baixa do partido, cousa que inmediatamente a alcaldesa solicitou a baixa do Partido Popular. Por conseguinte, sobre partidos que non sexan o Partido Popular teñen que comentar ou calificar os seus dirixentes, non o dirixente do Partido Popular de Galicia. Sí, presidente, finalmente, Galicia Confidencial, que ten problemas ca conexión, traslada dúas preguntas. Unha sobre vacinación, di que hai días aseguraba que se podría vacinar a todos os galegos se houbera unidades. Onte se vacinou medio milleiro e pregunta que pasou para que Galicia baixara do nivel superior ao nivel medio de vacinación no conxunto do Estado. E, por outra parte, pregunta que lle parece que o PP volva a entrar na Xunta de Goberno de Ourense e apoie novamente o alcalde que filtrou hai uns días unha fotografía súa sen máscara. Eu creo que é moito máis importante os cidadáns de Ourense que o concelleiro alcalde da cidade, de calquer cidade de Galicia. Por tanto, o que pasou todo o mundo sabe. Hai unha comisión de goberno onde necesitan estar 3 concelleiros, un deles está na UCI por COVID, de utilizar unha enfermedade e un ingreso na UCI para paralizar calquer tipo de licencia, calquer tipo de contrato, calquer tipo de autorización na terceira cidade de Galicia, ademais da parálise estructural que padece ese concello por quedarse en minoría, o alcalde sería doblemente irresponsable. Por tanto, para dar unha licencia que un cidadano está pendente dela, para asinar ou facer un pago que un cidadán prestou o servizo, creo que debería de haber unha persona de cada grupo municipal, si nos tomamos en serio a terceira cidade de Galicia con máis de 100.000 habitantes. Eso foi o que fixemos. Si o alcalde se leva ben ou regular co presidente, ou si lle saca unha foto ou 2 fotos, a verdade é que eso a mí non me importa en absoluto. Si solamente fixéramos cousas cos alcaldes que están a favor ou os alcaldes que están radicalmente en contra, non sería presidente dos galegos. Sería simplemente presidente dun partido político. E en relación con outra cuestión... Sí, a outra cuestión era sobre a vacinación, que parece que baixou Galicia. Eu volvo a reiterar o tema da vacina. Hai distintas tendencias e distintas sistemáticas na vacina, basicamente 2. Hai comunidades autónomas que despliegan todas as vacinas sin guardar a segunda dose, e hai outras comunidades que, por criterios de prudencia, guardan un 30, un 40% de dose para que non haxa unha ruptura na vacinación os 21, os 27 días onde hai que inyectar a segunda dose. Galicia optou por este modelo. Primeira consideración. E a segunda consideración, o que se ven a concretar é que a porcentaxe de vacinas dispensadas e distribuídas polo Goberno Central é desproporcionada e asimétrica, porque hai comunidades autónomas que teñen máis vacinas que outras comunidades autónomas tendo máis población. Por tanto, ás veces ocurre que cando se mira o catálogo de número de persoas vacinadas nunha comunidade autónoma, a porcentaxe de población é maior, con independencia de que outras comunidades autónomas teñamos unha porcentaxe menor porque temos menos vacinas. Por eso, insisto e insistín en que as vacinas se teñen que dispensar en función da población diana, que é a población que temos que vacinar. Se considerou na primeira ocasión que a población diana era só aquela que estaba en residencias de terceira idade, considerando como tales aquelas que estaban nun recinto cerrado. Iso é unha disquisición que fai un alto cargo do Ministerio de Sanidade, porque hai cantidad de modalidades de residencias de terceira idade. E esas non se tuveron en conta. E tampouco se nos aclara cal é o porcentaxe das residencias de terceira idade que ten cada comunidade autónoma. Por tanto, na primeira parte da dispensación das vacinas descoñecemos con exactitude os criterios. Esperemos que nesta segunda parte se repartan en base á población diana, que son maiores de 80 anos, onde Galicia ten o 8,2, 8,3 do total da población española maior de 80 anos. Cando cheguen vacinas de forma proporcionada,
teremos ese tipo de consideracións. En todo caso, polas informacións que estou lendo nos xornais, Galicia sempre ten unha porcentaxe de vacinas dispensadas con carácter xeral superior á media de España. E reitero, por finalizar este asunto, mire, nos comprometemos que en 6 semanas vacinamos con 2 voltas a toda a población galega. Ese creo que é o compromiso máis claro. Si chegan mañá as vacinas suficientes entre o que queda de febreiro e o mes de marzo, vacinamos o 100% da población galega e empezamos o mes de abril sin restriccións. Eso é, creo, donde nos temos que centrar, e por lo menos é donde intentamos centrar a acción sanitaria do goberno. Moitísimas grazas.